Hola, estes días vi un artigo na prensa que se publicou en Facebook e que me chamou a atención, sin máis. Non impide que é unha cousa moi rara. Vexamos o artigo. Bom, en primeiro lugar, eu quero pensar, quero creer, que isto é unha desas que se chama agora fake news, unha noticia falsa, un bulo, porque non é lógico e non é coherente o que di este artigo. En primeiro lugar, di que unha familia andaluza tuvo que deixar Galicia, como se lhe fixeran a vida imposible, porque a muller non podía ser profesora nunha escola de música por non pasar as probas de galego. En primeiro lugar, se unha persona deixa Andalucía, onde está no seu idioma, onde pode, se ten cualidade para ser profesora de música, non vexo que ven facer a Galicia. Pode vir, é a libre circulación, é evidente que pode vir. Non estou criticando o feito que se queiran desplazar a Galicia. Pero se desplazan a Galicia, ten que saber que en Galicia hai dous idiomas que son oficiais e que pode ter que dirixirse a rapaces que falan galego e que ten o dereito a utilizar a súa lingua no seu país. Entón, facer ese artículo de prensa, esa propaganda, cando se en Andalucía non era capaz de ser profesora, quer decir que non ten cualidades para ser profesora, non ten nada que ver co idioma, porque ali non teria problema de idioma, digo eu, a non ser que tampouco non sepa ben o castelhano. Iso é unha cuña para decir que iso non ten modo nin xeito que din nesa cousa. Que tuvera que abandonar toda a familia Galicia, se estaban ali establecidos, toda a familia, estaban ben, por pouco lhe costaba coller uns cursinhos, porque tampouco as exixencias, según as investigacións que eu fixen, para ser profesora de música, as exixencias de galego non son tan complicadas nin tan drásticas. Isto contrasta moito co tipo de inmigración, que se é interna ou externa, que ven para o país. Eu coñezo, por exemplo, o amigo Córdoba, que vive en Viena, en Suíza, nunha cidade bilingüe, onde se fala suízo, alemán e francés, e este rapaz desenvolve-se moi ben ali, non tuvo que marchar ca familia para Andalucía por culpa do idioma. E penso que é cuestión de ser competente, digo eu. E ademais que este rapaz, por exemplo, cando está nunha reunión que lhe gusta moito, que ten moita amizade con Galicia, cando está nunha reunión onde todos son galegos, non lle molesta en absoluto que todo o mundo fale galego e compréndonos perfectamente. Claro, ele fala o seu andaluz, que todos apreciamos, e non pasa nada, non? Do outro lado, hai un amigo meu que está casado con unha sevillana que viven en Ámsterdam, e os seus nenos falan galego, castelán e a lingua do país, como non podía ser de outro xeito. E non pasa nada. Non hai ningún problema, non ten que abandonar o país por ser Andalucía e que le teñen que falar no seu idioma. Iso é outra cousa. Agora, hai que ter moito cuidado con este tipo de manipulación, con este tipo de prensa galega, que non é prensa galega, que é unha prensa que está contra o galego, porque é toda en castelán, e que cando abres un jornal en Galicia, que quera que sea, e hai a maior parte son todos exclusivamente en castelán. Non vexei onde está o problema. En Galicia todo o mundo entende o castelán. Entón, estas noticias son noticias para sementar o odio, para sementar a discordia, para amolar os galegos, para decirnos que non temos dereito a exixir a nosa lingua, que para iso está o castelán e que non temos dereito a utilizar e a facer que aquel que se veña a establecer en Galicia teña que aprender o galego se quere vivir e traballar na nosa terra. Eu penso que cando digo hai que ter cuidado, lembro-me do que decía Epiteto, que decía que se un degenerado, se un perturbado, un torcionario che pide o teu corpo e che di ir para un sitio escuro con ele que vai facer do teu corpo o que quere e que vai estar ben,
normalmente não vais se não conheces. Não vais, porque sabes que tens um risco muito grande, não? Então, como é, dizia Epiteto, como é que se não ires com um malfeitor entregar-lhe o vosso corpo, como é que lhe entregades a vossa mente aos malfeitores, aos tercionários, aos que buscam o ódio? Esse é o que, mais ou menos, queremos fazer, deixando-nos levar por notícias falsas deste tipo, que não têm outro caráter, não têm um caráter informativo, não têm um caráter de nenhum tipo, nada mais que é para cimentar ódio, mentira e, sobretudo, auto-ódio dos galegos. É disso creio que já estamos fartos. A mim parece. E a ti?